Este ano foi bastante raro para todos nós. A pandemia quitounos moitas cousas a todos. As foliadas cos seus bailes, os pasarrúas, as alboradas polas aldeas. Pero non poder tervos ao outro lado do telón foi o que máis nos doeu. Sí, este ano non puidemos ofrecervos as nosas actuacións. Pero aínda así, seguimos facendo música. Xa, é certo. Pois escoita o que está por vir.